Ola a todos, sou Lucía Fernández e hoxe vouvos falar das fake news. Como ben di a palabra, as fake news son noticias falsas. Estas noticias, últimamente, podemos comprobar que están en auxe, debido, sobre todo, ao uso das novas tecnoloxías e das redes sociais. Ademais, o feito de estar na situación do COVID-19 fixo que moita xente comezara a divulgar máis fake news. Hoxe, concretamente, veño a falar desta noticia que divulgouse a través de WhatsApp e conta que o goberno está aproveitando a situación que estamos vivindo para colocar máis antenas 5G das previstas sen avisarnos a nós. Ademais, fai unha convocatoria para todos aqueles que queiran manifestarse contra isto para que se deixe de poñer este tipo de antenas, xa que tamén engade que o 5G é dañino para nós e pode producir diferentes enfermidades. Tamén nos invita a buscar en calquer sitio de internet e ver estudos que certifiquen que todo isto é verdade. Ante isto, teño que aclarar que non hai ningún estudo válido ao 100% que certifique que o 5G vai a facernos algún tipo de dano nin ao noso corpo, nin ao noso entorno. Ademais, sí que teño que destacar que a Organización Mundial da Saúde e a IARC clasifican as radiacións dos móviles no grupo 5 de carcinóxenos. Pero isto non debería preocuparnos demasiado, xa que a carne vermella está no grupo 2. É seguramente algo que moitos de nós consumimos habitualmente ou algunha vez. Entón, creo que non é un tema demasiado importante. Por outra banda, tamén hai que sinalar que o 5G non se diferencia tanto do 4G. As frecuencias son máis ou menos as mesmas e poderían aumentar pois uns poucos megahercios. Ademais, non nos proporciona tampouco demasiadas diferenzas. Simplemente o 5G proporciona, sobre todo, máis velocidade a hora de conectarse a internet e mellor calidade tanto de imaxe como de son. Bueno, isto é o que quería aclarar. Sobre todo, quería deixar claro que é moi importante asegurarnos de que o que nos contan é verdade e verificalo tanto mirando outro tipo de noticias en internet como preguntándolle a alguén que realmente sepa do tema. Hai que ter moi claro este tipo de cousas, porque senón pode pasarnos como sucedeu anteriormente en Estados Unidos, que moita xente comezou a beber lexía xa que pensaba que desta maneira evitaba ter o virus. Bueno, moita xente acabou intoxicada despois de escoitar esa fake news. En definitiva, hai que mirar, hai que ler, hai que asegurarse de que as cousas son verdade. Bueno, despois de todo isto, un saúdo, espero que vos gustara.